Jorge, bueno, feliz ano novo, primeira calda de prensa deste 2026. Como foi esa volta ao traballo dos rapaces a partir xa do lunes? Bueno, primeiro, feliz ano tamén a todos. Bueno, ben, a verdade é que sí que creo que veu ben. Sí que é verdade que levábamos unha boa dinámica, pero bueno, creo que tamén a xente falle falta pois o poder marchar a casa, desconectar un pouco, xente que levaba moito tempo fora da casa, bueno, tamén creo que viñeron con ánimos renovados, bueno, logo pouco a pouco pois collendo un pouco o ritmo de entrenamentos, que bueno, sí que ao final da semana pois xa foron máis entrenamentos máis competitivos e con moito máis ritmo para chegar ben ao partido de fin de semana. Queria che preguntar por eses xogadores que chegaron parados a ese último encontro do 2025, como o caso de Aguza, o caso de William, que tampouco te preguntamos por él, pero esos últimos dos partidos non o xogou, o último momento sí que era en convocatoria, e tamén a situación de Jordan Sánchez. Jordan en principio, esta semana parece sancionado, pero para a semana que ven debería poder incorporarse. Gorka creo que tamén debería poder incorporarse pouco a pouco ao grupo. Aguza sí que é verdade que, está aí con mellor, está empezando a entrenar, pero sí que vai ir un pouco máis lento, pero creo que un par de semanas debería estar co grupo. E William sí que tiña unha molestia moi grande na rodilla, tiña a rodilla moi hinchada, e decidimos que era mellor que parara porque o limitaba moito. Creo que non queda moito máis xente así que estaba contando habitualmente que quedara fora eses días. Xa estamos encarando a recta final desta primeira volta, quedan 2 partidos. O primeiro deles, este domingo, nun escenario como o Alfredo Di Stéfano, supoño que moi apetecible para ti e para os teus rapaces. Non sei como afrontades este partido contra un equipo que é unha das mellores canteiras de España, xogadores incluso en Copa África, como o caso do seu delanteiro Zúñiga. Como ves este encontro? O primeiro que te distí, creo que é moi estimulante, sobre todo para nós, poder visitar eses campos, eses equipos, esas instalacións, con moita gaña de, seguir con esta dinámica e seguir facendo bons partidos, xando boa imaxe, e, seguir crecendo e, evidentemente, seguir sumando, que ao final é do que se trata. Entón, sí que sabemos da calidade do rival, pero creo que xa estamos demostrando pouco a pouco que ante calquer equipo vamos a ser capaces de competir e, intentando incluso, durante os tramos que se posible, sin renunciar ás nosas señas de identidade. Enfrentámonos a un equipo que presumiblemente é un filial, é un equipo con moita calidade, como ben dís, é un equipo que quere xogar o fútbol, pero evidentemente tamén é un equipo que se asemella un pouco ao seu adestrador, nesa intensidade, nesa agresividade. Son un dos equipos que máis cantos reciben da competición. Non sei se isto é un factor fundamental para ti a hora de preparar un encontro e comentar os teus xogadores. Sí que é verdade que igual nos cartóns sí que é o que máis recibe, pero creo que tamén é porque ao final xogan tan abertos e tan a campo aberto que moitas veces teñen que facer situacións de parar contraataque, por eso son amonestados. E logo sí que non sei o seu adestrador non, pero creo que é dos equipos que mellor xogan e máis, bonito con todas as comillas do mundo, pero creo que teñen un estilo bastante particular, que para mí gustame moito a maneira que teñen de xogar, e creo que ao final, evidentemente, axudado polos xogadores de calidade, pero repito, creo que ao final o tema dos cartóns é máis por esas situacións que teñen que cortar moito contraataque que porque les sexa un equipo moi agresivo. Con todo isto, xa analizando o rival como acabas de analizar, que podemos facer ou onde lle podemos meter mago a este Real Madrid Castela para poder levar os 3 puntos ou puntuar en Madrid o domingo? Sobre todo son un equipo que, por a súa maneira de xogar, desprotexese moito nas transicións, porque, meten moita xente por diante do balón, xogan moi abertos, é un campo grande no que cando recuperes, poder correr, poder sacar o balón de zona e a partir de aí, atacar espacios que les teñen un pouco máis descubertos. Evidentemente, logo, a calidade que les teñen, van te levar moitas veces ao contexto de partido que les van querer moito máis, sí que seguramente teñamos que defender moito máis minutos dos que desexaríamos. Ao final, creo que
vamos necesitar ser un equipo pues, solidario nese traballo defensivo e logo a partir de aí, pues, bueno, poder sobre todo poder correr, facerlles dano e, bueno, evidentemente, pues, creo que cada vez estamos crecendo máis con balón e ser capaces de tramos de partido de poderlle quitar o balón e, bueno, pues, ou descansar ou atacalos con balón nosotros tamén. E, bueno, por último, pola miña parte, xa estamos inmersos no mercado de inverno que comezou xa agora mesmo en xaneira, na que o Club Deportivo Arenteiro xa deu a primeira baixa, ou, bueno, unha restricción de mutuo acordo, como é o caso de Fer Iglesias. Non sei se hai algunha outra situación cerca de concretarse, tanto de entradas como de saídas, como ves os xogadores implicados neste aspecto. No, bueno, o tema de Fer sí que é verdade que, bueno, considerábamos que el pues, ganou o dereito de decidir un pouco pues, o que quería facer. Al final pues, entendemos que é un rapaz moi xoven que ten que xogar e, bueno, neste segundo tramo de temporada era mellor para el pois, tener máis minutos e que mellor aquí cerca de casa. E logo, pues, nos demais acaba de empezar e pouco movimento vai haber. Sí que é verdade que é un mercado raro, que sempre se soe decirse nos últimos días, pero, bueno, eu máis alo de nomes ou non, o que me interesa é que sexamos todos honrados, quero decir, pois, que ao final haxa boa comunicación entre o clube, o corpo técnico e os xogadores, porque ao final pois, as decisións que se tomen, tanto uns como outros, porque todos queremos ir gañando nestas situacións, pois que sexa mellor para todos, pero sobre todo, repito, hai veces que queremos chegar a unha solución rápido ou unha solución que igual interesa ou non, pero bueno, ao final igual non se dá esa situación, os xogadores teñen que quedar aquí ou non poden marchar ou o que sexa, polo cual creo que o máis importante é o que te digo, que ao final sexamos pois, entre nós persoas, falemos as cousas e ao final pois, que a decisión sexa mellor para todos, e que seguramente sepamos que en algunas situacións perderán unos ou outros, porque, bueno, cualquier negociación é imposible que todo o mundo saia ganando, polo que digo que o máis importante é iso, que sexamos ao final todos persoas e estemos honrados cando teñamos que tomar as decisións. E falando desa comunicación, a que nomeas, é sen falar de nomes, evidentemente, xa tuveches algunhas verlas con Joan para planificar un pouco o que este mercado de xaneiro ou algunha reclamación que teñas pola túa parte de algunha petición? Sí, a ver, evidentemente pues, son cosas que se van falando durante a temporada, evidentemente nestes mercados ou nestes períodos moito máis, pero, bueno, ao final unha primeira toma de contacto vai depender de situacións de xogadores que podan sair, outros que ao final por falta de minutos queran sair eles. Ao final sí que é verdade que creo que temos unha plantilla moi longa, a ver situacións de xente que está lesionada que tamén poda querer salir para ter que acabar xogando a temporada, pois estes 5 ou 6 meses que eles acaben xogando a temporada, senón van xuntar casi 2 anos sen xogar, e vai depender un pouco pois dese margen salarial, entre comillas, que nos deixan unhas operacións para poder nos ir a por outros. É imposible que a día de hoxe podamos facer nada se non xa é xente. Sí que é verdade que a plantilla pois é longa, e, bueno, igual se se poidera empezar por, digamos, compensalo un pouco, creo que no posto de extremo, pois sí que creo que temos que ter un xogador máis, porque, bueno, outro día mesmamente con a baixa de William non teníamos ningún xogador que poidera participar nesa posición. Creo que os demás, pois, bueno, polo menos por número están ben cubertos, entón, bueno, sí que entendo perfectamente o clube que se non sae xente, pois non merece a pena moverse moito, porque isto non dá para máis, non hai máis.